Non eliximos, nos directamente a nosa lingua é o galego, entón, cando decidimos montar a empresa e traballamos e o facemos no noso idioma. A hora de redactar e a hora de traballar o noso idioma é o galego, entón non é algo que escollamos, senón que nos é máis sinxelo e máis cómodo traballar así. Non hai un xeito de decir facémolo así porque vayan a vir máis clientes ou facémolo deste xeito, non. É como pensamos, como falamos e polo tanto, como traballamos.